Moi boa xente, que tal, como estamos? Aquí estamos, son Eros López e ollo porque temos un apaixoante encontro. Seguimos na Galiza Twitter Cup. Nesta vez mediránse Twitter Pontevedra e Twitter Racing de Ferrol e a miña beira, como moitas veces en Non Vale Furar, Dani Cabo, que tal? Moi boas, Eros. Encantado de estar aquí contigo para comentar este auténtico partidazo, non? Entre Pontevedra e Racing de Ferrol. Sí, porque sobre todo Pontevedra, que é debutante na competición, empezou sorprendendo cun grandísimo encontro e cunha proposta moi atractiva pola súa contra o Racing de Ferrol, que non puido gañar. Saltan os dous equipos xa ao terreo de xogo e imos ver, porque isto vai ser unha festa do fútbol galego, como está sendo toda a xornada aquí no Manuel Anxo Cortizo de Lalín. Cabo, como van esas pernas? Xa levas 2 partidos e levas sin moverte un par de meses, non? Sí, correcto, moito pádel, pero o fútbol é outro deporte completamente diferente, Eros. O fútbol carga moito as pernas e hoxe, despois de que? 20 minutos de xogar entre ambos partidos que xogamos, pois estou totalmente teso. Por eso se chaman de diferente forma, Cabo. E ten diferentes normas. Aí están os dous equipos aplaudindo a grada. Temos aquí cousiñas que nos ides poñendo polo chat en directo. Podedes comentar todo o que queirades e iremoslo vendo, iremos comentando, como por exemplo Sergio Martín 2707, que di que Quiroga rechazou o balón igual que a USC rechazou o máster de matemáticas. Bueno, cousas que pasan. O Erjo 8888, que poñía do anterior partido en xogo o primeiro gran pique entre Lugo e Ourense da tempada 26-27. E ollo, Eros, que preguntan tamén cando volve xogar o Compos. Pois este partido, outro, e volve o equipo máis rocoso e difícil de ver de todo o torneo. Sí, pero bueno, creo que nos falta un pouquiño de gol. Un pouco bastante, porque non acheiramos. Aí están os dous equipos xa preparados. No Racing de Ferrol moi preparados, con esa neverita, ¿no? De augas, de bebidas isotónicas, por decirlo así. E aí están os dous equipos listos. Últimos preparativos, últimas indicacións, ¿no, Dani? Sí, non sei, comentabas tío da neveriña, non sei eu que levo nesa nevera, Eros. Eu creo que de todo menos auga. Bebidas isotónicas, como lle chamo eu ás 5 da mañá. Ollo con ese Pontevedra que, como decíamos, entrou sorprendendo, sobre todo co dorsal 79, Piti, goleador na victoria do conxunto pontevedrés, e que amosou moito desequilibrio. Tamén ollo con esa zaga, e comeza o encontro co Racing de Ferrol buscando xa o balón largo cara a banda dereita, pero cortou moi ben o Pontevedra, e será saque de Curruncho. Iremos ao Curruncho. Eros, eu quero saber a que futbolista debemos seguir neste partido. Cales son os futbolistas destacados de ambos conxuntos? Do que vin no Pontevedra, sobre todo Piti por banda esquerda, foi o goleador no anterior partido, e agora vai o Racing. Ollo, xogada ensaiada, segundo pau, saca con bastante solidez o conxunto pontevedrés, e xa vai o Racing de Ferrol para o saque de banda. Dirías que foi unha xogada ensaiada, Eros? Sí, porque estaban dous sacando, algo terían preparado, ou polo menos querían aparentar. Sí. Falabas aí de Piti, creo que hai un pequeno cambio no 11 porque está xogando dianteiro centro, vémolo aí en punta. Sí, estaba máis en punta, antes estaba máis por banda, pero un xogador que moi perigoso. Vamos ver que sorprende en Twitter Racing, no? Que polo de agora leva o dominio, segundo córner xa para o conxunto ferrolán. Vamos a ver por que optan, no? Antes optaron polo saque ao segundo pau. A ver agora que elixen. Sí, o Racing hai que recordar que perdeu o primeiro partido, era un dos equipos contra Ponfe, dos que mellor falaba a xente, defraudou no primeiro e busca resarcirse. Aí vai o centro moi pechado, ten que sacala. Lino sacou unha ben e sai xa o Pontevedra por banda dereita, pero hai falta de Andrés, falta táctica, ¿no? Falta moi ben feita.
Sí, a verdade é que sí, boa intervención, xa vai poñer o balón en xogo Anxo que no primeiro partido regalou bastante clase. É que Anxo, eu xogo de central porque é alto, pero Anxo ten unha calidade... Acaba de amosar ese guante no pé que ten, balón a medular, xoga o Racing de Ferrol, que busca o balón a cara a banda esquerda, en cara, ollo, vamos a ver, non consiguen moito perigo, consiga Santi, están peleando ambos equipos, logra o balón o Pontevedra tamén con un dos grandes nomes que é Mario, moi físico, moi forte, que tamén goleou no anterior partido, marcou o segundo gol, leva o balón o Pontevedra. Gustoume o detalle de Calcaño do xogador do 14 do Pontevedra, o capitán, gustoume moito. Ollo coa contra do Racing, ollo que perigosa, é un man a man, fora de xogo, estaba en posición incorrecta Villar, pero ollo con ese desmarque porque facía moito dano, deixou a toda a defensa atrás. Ollo Cabo que está aí cos papeles, Sí, os papeles de Panamá. Sí, así temos a man os dorsais e os nomes dos chavales. Aí estamos, vamos a ver, estáse preparando xa Anxo para sacar o balón en xogo. Aplausos aí do 9 do Racing de Alex Bélix que animaba os seus. E o Pontevedra polo de agora que quere retomar o control do partido con balón, esa bola larga, balón cara medular onde xoga xa o Racing, saen moi ben, pero outras cousas moi positivas do Pontevedra, ollo que pode chegar Piti, duelo, vai a levar Piti en banda esquerda, intenta facer un caneo, o centro, está na área pequena, pode remata, moi manso, pero boa parada de Snoop. Grande Snoop, Gran intervención e o balón que se vai a saque de Curruncho, que gran xiro aí do diantero de Pontevedra. Sí, gran xiro e gran parada de Snoop, que non sei se terá algo que ver con Snoop Dogg. Pode ser, outro Snoop non coñezo, así que o máis seguro é que sexa polo rapeiro estadounidense. E aí vai o Pontevedra co saque de Curruncho. Imos ver, a ver, por que optan, porque teñen varias torres aí o centro, segundo pau, Anxo, sai ben de puños Snoop, vamos a ver, segunda xogada, o balón outra vez colgado, gol do Pontevedra, esa segunda xogada, que o balón na banda dereita e o remate agora mesmo non sei de que número, pero un gran remate de cabeza adiantándose a Snoop. Pontevedra 1, Racing de Ferrol 0, marcou Santi. Foi 8. Yelquismo. Foi Yelquismo. Aí foi Yelquismo, estaba dicindo 8 do Racing de Ferrol. Grande, Eros. Yelquismo entendo que por Yelko Pino, gran futbolista. Debería ser, pero moi boa xogada, hai que loitar os balóns ata o final. Correcto. Anticipouse o porteiro que, por alto, ao mellor, non vai tan ben. Bueno, na anterior foi ben, Na anterior foi ben. Foi ben por abaixo, non? Sí. Bueno, sigo encontro con ese gol do Pontevedra. Levamos casi 6 minutos de encontro. Pontevedra 1, Racing de Ferrol 0. Por lo de agora os balóns desaparecen, Sí, desaparecen porque o Pontevedra ten que facer tempo para gañar o partido. Por certo, pode haber contras perigosas por parte do conxunto granate. O Racing, se te fixas, deixa moi poucos xogadores atrás e nas contras pode facer moito dano con a velocidade de Piti, por exemplo. Mira, están nos dicindo 8. Snoop, o jato de Ferrol. Como de jato a jato, pues podémoslo decir. Sí, vese claramente que é un home de grandes reflexos felinos. E Snoop, a verdade é que quero saber por que se chama Snoop. Despois preguntámoslle fora de micros, pero ollo porque agora o Racing de Ferrol que quere dar un paso máis, bueno, aí tropezaron un pouco, parecía que pisaban a Nacho, vai sacar Villar dende banda dereita, pero o balón que se perde por liña de fondo será saque de porta para o Pontevedra.
Sí, está o partido ahora mesmo onde quere o Pontevedra. Veremos quen o Racing de darlle a volta. Recordemos, outra vez, perdeu o primeiro partido contra a Ponferradina. Bueno, seguimos porque o encontro está moi bonito, a verdad. Ambos equipos que bueno, queren pelealo, ¿no? Teñen as súas alternativas, as súas armas. Sí, de momento tamén o Pontevedra gañou o primeiro encontro, quere gañar este, está sendo moi sólido o conxunto da cidade do Lérez. Aí está outro saque de banda para o Racing de Ferrol, que vai gañando yardas como se fora isto fútbol americano. Esa peinada pode ser boa, vai a pelear o número 16, vai a pelear Nacho, piden, non, ollo porque o banco do Racing de Ferrol volvese todo. Ui, esa patada non pita tampouco falta, pedían penalti, non sei como ves, Dani. É complicada, é unha xogada complicada. Mételle a man na cara ao atacante. Eu creo que podería ter pitado. Antón. Pontevedra é favorito, ten os árbitros comprados. Non me sorprendería en absoluto. Antón, Fer, Dani, penalti, non penalti, que pensades? Abstéñense de opinar. Non veron. Comprada histórica de referís. Pero aí sigue o Pontevedra co balón en área propia. Ollo, porque teñen unha cousa que me gusta moito do Pontevedra, Dani, é que no primeiro partido amosaron unha gran sangre fría para sair co balón xogado en da área pequena. Sí, pero eso fala moito da calidade dos seus... Mira, Anxo. ¡Oy! ¡Qué balón acaba de descargar Anxo! Párase, Anxo. Ollo a Igresca. No. Ou vai un pouco de pique. Protesta aos aficionados. Non sei que pasou. Que non quede no olvido esa xogada de Anxo Tato. Era un xogadón, porque hai que amosando un grandísimo talento para sair dende a súa zaga, valentía. É que eu creo que para o míster do Pontevedra é un luxo. Oi, ese balón, vai a sacar o dorsal 22, van a sacar Andrés. O balón pois que se vai cara a liña de banda. Será saque de banda para o Pontevedra cando estamos a piques de chegar ao ecuador do encontro. O Pontevedra quere ir a polo segundo, pero eu creo que o Racing facendo un pouco máis de méritos para ir a polo empate. Sí, por certo están quentando xa xogadores do Pontevedra. Teño moitas ganas de ver a Corredoira, dorsal número 2, que é un pulmón pola banda. Eu acabo de ver ao Kaiser Pablo Santiago Cuiclo, que agora recibe o balón en banda esquerda, volve xogar co porteiro, volve xogar con Nino, que saca o balón en longo, ese para medular, mal control, ollo co xogado espazo, arriba. Que ben Snoop. Polo de agora o mellor do Racing, Sí, está me encantando Snoop. Moi bo porteiro que ten aí o Racing, pelea Piti, vai a levar Mario, ollo porque pode xogar. Aí, moi boa recuperación do dorsal 8, moi boa recuperación de Santi, Sí, a verdade é que está férreo. ¡Oh! Bueno, a marsellesa de Anxo Tato, que barbaridade. É un media punta xogando de central. É Zidane con melena. Totalmente. E ollo que está xogando o contraataque, o que che dicía, Erdos. Está xogando buscando moito a yelquismo. Ollo, porque eu creo que a peinou Andrés, salvou o córner. Que ben. E sacou. Porque hai moitas cousas aí. Sofía Lorenzo que anima o Ponte cun forza Ponte. Partido interesantísimo. Estará contento. Ollo co balón. Recibo 21. Pode ver o segundo pau. Pode poñer centro. Que salvada do 11 do Pontevedra. Que salvada de Iván. Porque acaba de ser providencial. Porque chegaba un xogador completamente só do Racing de Ferrol, así que moito olle. Sí, señor, moi rápido o dorsal 7 perdón, era o 21, quen era? Quen era o dorsal que... Non vin, pero ollo co centro, segundo pau, testarazo. Non puido Villar, que se lle foi ese cabezazo alto, pero ollo co Racing porque nas contras teñen velocidade.
aproveitan ben os espazos, hai moitísimos trocos que se van facer agora, retírase de feito o goleador. Só decir que xa podemos defender os espazos contra o Twitter Racing porque somos máis lentos que un tractor en mitad da nacional. Correcto, e ollo que entra a corredoira de dianteiro centro, Moitas cousas que ver. Aí o balón na medular Pontevedresa. Bueno, sí, unha parede que está para non vela. Pero ollo porque volve a recibir Mario. O balón ao espazo. Corredoira que pode chegar no man a man. Piden fora de xogo, non hai. Corredoira! ¡Qué corte de balón! Do central do Racing. Espectacular. Creo que se baixou a persiana, a corredoira. Sí, pero é o que che digo, están xogando as súas tácticas o conxunto Granate por metendo o fútbol. Ollo que leva Racing. Ui, patada aí a J. Cano. Patada a un dos grandes músicos do panorama nacional. E vai haber falta prol do Racing de Ferrol. Vamos a ver para directa, Sí, para directa, a ver se ten algún lanzador de categoría. Parece que colle o balón o bo de Villar, podelle pegar directo, sí. Bo futbolista. Sí, podemos decir que sí, verémoslo neste lanzamento, Eros. Facía moito tempo que non saltabas a frase de bo futbolista, Dani Cabo, por eso xa recordei. Aí vai Villar, coloca a barreira Lino. 3 homes na barreira. Villar! Embelenábase. Moi perigosa falta, marchou por alto, pero por moi pouquiño. Sí, señor. Teño ganas de ver ao dorsal número 24 do Racing, Cocas, dianteiro centro. Gustaríame velo en acción. Seguro que é xogador de banda. Está xogando, está xogando dianteiro centro, Cocas. Tería que ir pola banda. E que non queira entender, que o entenda. Hai máis trocos, detense aí un pouco o encontro. Marcho Capi, Aí está. Aí o coach Fondo Granate que está aí gestionando, non, sigue, Ojo sigue no campo. Hai movimentos, vamos a ver, o que sí que seguro é que Lino vai ser o que saca o balón de porta. Sí, está xogando Lino, pero teño ganas de ver tamén ao dorsal número 13, o porteiro suplente, Raúl Cajeta. Eu a Raúl Cajeta vexo completamente chill, está apoyado a barandilla en posición de dame unha caña ahora mismo. Sí, hai que dicir que ten un aire a Raúl Marqueta, non sei se ten que ver. É verdade, ten un aire a Raúl Marqueta. Pode ser. Outra falta prol do Racing de Ferrol. Esta sí que é bastante máis alonxada, Sí, está repartindo do lindo o equipo Granate. Bueno, hai que defender o resultado, que é importante. Vai xogar o Racing de Ferrol. Non é moito para disparo, pero poden sorprender. Aí vai Villar, creo que volve a ser Villar. Volve a pegarlle o disparo. ¡Uy! ¡O Longueiro! Sí que lle pega ben Villar. Madre mía, pero qué guante tes, Villar. Non o cree nin el, quedou ali parado, dixo que acabo de facer. Juninho Pernambucano está no Manuel Anxo Cortizo. O saque de Curruncho. Pois volveu. O despexe. Volveu a esquina do campo, pero madre mía, podemos ter o gol do torneo, rapaces. Quedan 5 minutos, Eros. 4 minutos. Co engadido. Que non hai. 4 minutos. 4 minutos para o final do encontro. O Pontevedra que sigue levando o encontro por 1-0. Corredoira en banda dereita. O centro quedouse curto. Piti non puido chegar. Balón mansiño para Snoop que busca en longo. O balón na fase ofensiva. Ollo Pablo Santiago xogousa, pero Lino suelo arañando segundos. Pontevedra moi sólido, Moi sólido, sí, que non sei, creo que recibiron gol, creo que non, de momento non. Polo de agora non, estiveron cerca con ese espectacular disparo de falta de Villar, que está sendo o máis destacado de Twitter Racing, además de Snoop. Sen lugar a dúbidas, xogo Racing de Ferrol na medular, pero ese envío espazo marcha un pouco longo, ou ben, non atopa quen a corra.
Minuto 17 prácticamente de encontro. Pontevedra 1, Racing de Ferrol 0. Sí, de momento confírmase que polo de agora o equipo de excepción é o Racing. Bueno, eso Polo hai... de agora. Polo de agora porque aínda lles falta xogar con nós. Pero nós non decepcionamos a ninguén porque de nós non se espera nada a ninguén. Eso é verdad. Xogou o Pontevedra do PSG porque a mandou directamente fora de banda. Sacará o Racing de Ferrol o que lle falta pouco máis de algo máis de 2 minutos para ir a polo empate, para sumar o seu primeiro punto na Galiza Twitter Cup. O balón co pugna corredoira, vai no levar o Racing de Ferrol, que a saca por banda esquerda con bastantes problemas. Intentan baixala. Mario que presiona, bueno, qué caneo, sigue por banda izquierdo Racing de Ferrol, intenta, bueno, estánse regalando moito, Sí, pero aparece Anxo, mira. Ollo Piti, que quere volver a marcar, pero quédase un pouco atrás, intenta salir, providencial, moi bo corte de Chipi, será saque de Curruncho para o Pontevedra, que acaba de haber un cambio un pouco peligroso no marcador. De nome. Quen puxo tetas no marcador? Como que tetas? Espectacular. Chamanlle tetas ao Pontevedra? Non o sei. Pero vai o saque de Curruncho con 4 rematadores. Sí, aquí gaña moitos segundos o Pontevedra, Importante, sí, porque falta pouco, hai que arañar, hai agarros, hai empurróns, o árbitro que manda sacar o córner, vai a cara o segundo pau. Outra vez que sai ben Snoop, segunda xogada, pelea Mario, levas a Mario na frontal, pita falta, o Racing de Ferrol que vai ter unha ou dúas. Sale Villar, que o fútbol debe un gol, pero corta Anxo, bueno. ¿De qué planeta viñeches Anxo Tato? Porque vaya pisadiña, volve a protexera. Bueno. Ay, mi madre, sigo Pontevedra, o balón espazo, corredoira, fora de xogo. Equivocouse. Quedan 45 segundos de partido. O Racing de Ferrol que busca unha. Tena 24. Tena en banda dereita. O centro Lino suelo. Tivo a Cocas, Estaba Cocas que a pelota. Era bon centro de Cocas, pero non había ninguén no punto de penalti. O árbitro que manda apurar. Lino que saca arriba. Pelea corredoira, pero vai a levar o Racing de Ferrol. Creo, vamos a ver ese balón. Patada Bisbalera, sí señor. De ojo. Sí, patada Bisbalera, Creo que cantó bulería, cando facía ese despexe. Quedan 3 segundos. Saque de banda para Pontevedra. Vai rematar, sinala a falta. Sacan rápido. No, por lo de agora vamos a ver. Ainda un pito final o colexiado, estamos no engadido. Remató. No, vai haber a falta. Vai sacar a falta Mario. Non queda moito tempo para máis. Repasámoslo agora porque ten a Piti en banda esquerda. Vai haber saque de Curruncho. Pois para min o mellor do partido pese a derrota, Villar. Para min Snoop. Para min Villar porque estivo a piques de facer o gol do torneo. Eu doulle as 5 estrelas do Racing a Snoop por parte do Pontevedra, polo gol a Yelquismo. Sí, estou de acordo. O saque de Curruncho que polo da gol, balón, primeiro pau, Mansiño, bueno, paseouse pola área, hai que sacala de aí. O Racing de Ferrol pode ter unha, no, porque acaba de despexar espectacular Brian. Vamos a ver, non pita ao final o colexiado. Vai na o Racing de Ferrol se sai da presión. Pero xa vai media hora. Imos ver, consigue ao dorsal 91, que ollo é Álvaro Arosa. Vamos a ver si ten a mesma calidade co seu irmão na portería. Agarrón, corta, falta técnica. Acabou. Agora sí. Prácticamente, sí, eu creo que xa acabou. Sí, de feito o marcador xa pon Depor Ferrol, non sei por qué. Quen é mellor, Álvaro ou Víctor Arosa? Álvaro. Pode ser, Pode ser, vamos a ver.
Despois do gol de Manu, foi Manu o que marcou, foi o vicepresidente. Que dis? Sí, foi. Oi, Anxo! Anxo, volea! A volea! Moi inteligente Anxo botando o balón fora do campo. Sí, en vez de pegarlle a porta. Claro. Para Sí, que pito final. Foi Manu, estábamos dicindo que fora Yelquismo foi Pois non Manu. foi el Quismo. Foi Manu, o goleador que está aí esperando o final do encontro, o encontro máis largo da Galiza Twitter Cup. É dicir, confundimos a Yelquismo, non? Yelquismo onde está? Yelquismo onde está? Co 41 aí o temos. Aí está. O balón que vai alto, o árbitro que eu creo que o reloxo do árbitro está estropeado. Bueno. Bueno, Si sai o 9 a repartir, cuidado. vamos a ver que non haxa problemas. Este é un torneo para diversión tuiteira. Por favor, esto solo ten que dar contido en Twitter, pero non do malo, do bon. Memes, que den memes, porque vai Chuecos. Chuecos busca o balón dentro. 11, Anxo Tato, que vai protexer o córner. Ai! Que xogador, Para min, o mellor, Ahora sí, o mellor. O mellor do Pontevedra, sen dúbidas. Non saiu, aí pasan cousas. Non sei o que está pasando aí, moito lío. Twitter Ponfe, que son os seguintes. Sí, se non poñen un peto vai ser imposible diferencialo. Imposible porque van igual. Saca o balón Anxo, balón en longo. Este é un engadido do Mundial. Pausa de hidratación, por favor. Saca o Racing, non ha despexado. Ese balón que se perde. Hai que... Nada. Lino Chan. Epito final. Pero si oito- Victoria de Twitter oito estamos Ponfe.